As obras do centenario rematarán esta semana. O venres abrirá a circulación o tráfico nesta rúa ribeirense, unha actuación co que se busca dar prioridade ao peón e incrementar a súa seguridade. A contorna da Praza do Centenario de Ribeira está a ser renovada e tras meses de traballo as obras están a piques de rematar. O alcalde da localidade, Luís Pérez Barral, afirmou que están a concluir a súa pavimentación e puxo a data para a fin desta actuación. Este próximo venres quedará todo aberto ao tráfico, esa é a nosa previsión para que xa neste mes de xuño toda a circulación de Ribeira se vexa mellorada con esas actuacións que viñemos facendo ao longo dos últimos meses e que permitiron renovar o centro urbano e gañar un novo modelo de cidade onde as persoas están no centro con accesibilidade universal e tamén con máis zonas verdes. Esas tarefas de pavimentacións finais que se están a realizar pois concluirán cun proceso de renovación de toda a Praza do Centenario onde o protagonista é o verde, máis espazos verdes para a nosa cidade e tamén de accesibilidade universal onde esa obra foi asesorada e avalada por COGAMI, a Federación de Persoas con Mobilidade Reducida. Pérez Barral recorda que se realizou nestas obras un investimento superior ao 1.000.000 de euros e grazas a isto gañase accesibilidade universal e conexións directas entre varias prazas do centro. En primeiro lugar, entre a Praza do Concello e tamén a Praza do Centenario, é conectala ca Praza Uxuno Boneira e despois ca Praza de España mediante esa reforma que facíamos nos últimos meses tamén da Rúa Mendiño. Ademais, imos gañar unha mellora do tráfico rodado grazas a suprimir un dos pasos de peóns do Centenario e poñer un só no centro, pero regulado por semáforos. Esa disposición pois estivo avalada en todo momento por diferentes entidades, pero tamén as persoas van ver como se mellora esa seguranza viaria, evitando os riscos de atropelos que se estaban producindo no pasado con eses dous pasos de peóns que interrompían moito o tráfico rodado. Unha decisión que contou coa oposición da Asociación de Empresarios de Ribeira, aínda que o rexedor ribeirense afirma que se trata dunha decisión avalada por datos. En todo caso, informar de que no Concello de Ribeira solicitamos os informes de tráfico pertinentes que avalaban que había que centralizar nun só paso de peóns todo o tránsito peonil da Praza do Centenario. Estamos nos dando conta de que nesa praza centralízase moito tránsito de rapaces e rapazas que se dirixen a diversos colexios como pode ser o Galaxia ou o Colexio Ballón e a Escola Infantil. Por tanto, está moito mellor agora que vai estar regulado por semáforos. Tamén se garante a accesibilidade universal que non se garantía no anterior paso de peóns porque as persoas van a estar elevadas dese tráfico rodado. Grazas a esta actuación, o protagonista nesta zona do Concello será o peón. Acabamos de renovar tamén toda a pavimentación da rúa Otero Pedraio, que vai conectar directamente a Praza do Centenario coa Praza do Concello e a conexión directa co Malecón a través de Rosalía de Castro. Por tanto, son obras que sabemos que implicaron unhas certas molestias como calquera tipo de obra nos últimos meses, pero agora gañarase calidade de vida para toda a poboación de Ribeira. E para rematar, pois informar de que ese parque infantil estamos rematando xa esas poxas dos rochos e máis dos garaxes que estaban sen uso por parte do Concello de Ribeira, acadando eses 162.000 euros en subasta pública. Que se investirán na renovación do parque infantil da Praza do Centenario. Avanzo que nos gustaría que fose un parque diferente aos que hai en Ribeira, que non vai a ser un parque como outros, para que haxa tamén diversidade de xogos para os nosos rapaces e rapazas, e que agardamos que sexa unha realidade pois a partir do próximo outono-inverno. A remodelación integral da Praza do Centenario finánciase con 1,2 millóns de euros procedentes de fondos europeos.